Mira que teño, mira, estou na collendo. Hai, collina, a mellor sección da televisión mundial que xa estamos de volta cando son as 8:43 minutos, José Luis. A xente está a ver desde as casas esperando máis truquiños de calidade para facer eles se pode. Así que, vamos adiante. Vamos facer uns ovos fritidos, pero algo distintos. É que de especial ten fritir uns ovos. Xa verás, é unha cousa así para a xente que lle gusta as claras moi pasadas e a xema moi líquida. Eso é. A xema líquida. Vas facer que eu me aclare, porque ti vendes os truquiños que si vivíramos disto morreríamos coa fame. Porque tendes truquiños espectaculares que din, isto é para facer pan. A ver, vamos facer. Cuidado, uns ovos fritidos. Cunha presentación espectacular, sobre todo para sorprender. Bueno, para sorprender. Máis que nada nos almorzos, porque isto para poñer riba dunha torrada e non digo nada máis. Moi ben. Bueno, temos unha tisola antiadherente, millor porque... Non, millor non, se non é antiadherente non se pode facer. Non, pode ser unha de ferro, se até ben templada. Eso, entendes? A ver, vai ou non vai? Aí vai. Morreu a máquina. Non, está ben. Temos aí un pouquiño de aceite de oliva virxen, como me gusta a min sempre. E botámolas claras. Moi ben, botámolas claras. E así damoslle lume, non sei en plató como lles gustan, Como vos gustan os ovos, compañeiros? Sin pontilla. Con. Non me din nada. Con puntilla di Rocío. A David tamén, con puntilla. Moi ben. Pois dámoslle hash. Dámoslle hash, senón depois non temos tempo. O primeiro que hai que facer é separar as xemas dos ovos. Voy a das claras. As claras das xemas. As claras, perfecto. Non me toles a cabeza. Non che toleo nada. Que despois dime por aí que si solo veño aquí a romperche a cabeza, que si solo estou a molestar. No, isto tampouco. E a comer tamén. E cando está clara xa... Engordar non engorda, é de mala raza. Pero é polos disgustos. Bueno. Xa che conto outro día. Cando temos xa as clariñas xa feitas, perfecto, que faz? Poñemos as xemas polo medio. Aí estamos, vale? Perfecto, mallao. Aí estamos. Coche retirando isto, non? Sí, porfa. E agora que facemos? A ver. Tapamos. Hombre. Tapamos as xemas. Tapamos a xema. Aí temos, claro. E a ver se damos... Non te creo. A ver se damos... Tipo tortilla. Igual pasa que outra paleta ou algo, non? Outra paleta... No, vamos aí. Pouco a pouco. Déxame a min que mal sea que non dé feito. No. Cuidado. Un paquetillo. Indudable. Estás facendo uns paquetiños. Uns paquetiños, aí temos. Moi bien. Estamos atentos, perdón. Collemos así. Procurar que non se pegue. Parece unha creta. No, xa se vos escoita que estades atentísimos. Está aquí, home, que Espina sabe tantos idiomas que xa me perdo. Estupendo. E que pasou? Pois que a clara está ben pasadiña. E a xema está... E a xema está no seu punto. Porque mesmo a clara dalle calor á xema. A ver, quero ver como parte eso. Hombre, pa untar ahora. Que non tes un cachiño de pan ahora pa untar. Me cago en tal, de cachela, mira. E isto es... Pero sabes o que teño? Unha maravilla. Me gusta máis patacas fritas. Ferramenta boa. Hombre. Teño ferramenta boa para meterlle un pouco de tal. Veña, vanles dando o último truquiño moi fácil que moi fácil de todo. Mira, temos unha bolsa moi apretada, Que non somos capaces de conseguir. Que queres aproveitar a bolsa para outra vez, o que facemos é donde está o nudo, retorcemos o máximo posible, empuxamos e en teoría ten que salir por outro lado. Tamén son desatrevidos. Aquí o temos. Tamén son desatrevidos. Que sí que funciona canto fixeche. Hombre, claro que eu vi, pero que nunca aprendí demais ahora. No, sí que sale. Ti sigue comendo ovo. Mira, aí temos, mira, aí está. Ben, empuxamos. Sí que sale. Sai para fora, sí, señor. Hai que dar un poquinho máis de tempo e iso. E aquí estamos. Retorcemos, empuxamos e conseguimos abrir a bolsa. E el sigue comendo ovo. Pois nada, ata aquí os truquiños desta semana. A vindeira semana, máis truquiños. Ese se pode. Aínda mellores, ti dalle. No, eu dolle que ten... Ao final,alo conseguir. No, ao final,alo conseguir. Sale, porque ten... Queres dicirlle algo a xente que nos ve desde as casas? Porque ten que decir, mira, aquí está. Ser felices. Aí, amai. Aí temos.
ser lo máximo felices posible. Nada máis que engadir. Pois xa Hasta está. a primeira semana. Que José Luis nunca falla, home, que nos pone nervioso, Home, pero para sí. nada. Falla así o xogo, Bueno. Mira. Retorceulle duro, Revira empuxas. O que e xa reviramos está. nos foi o Hora Galega de hoxe. Hoxe reviramos todo o que faga falta e mañá revirámoslo outra vez. Volta, reviravolta e marchamos.